Unha maña diferente e moi solidaria. Unha vintena de mozos do Centro de Educación Especial de Vilagarcía chegáronse hoxe ata a sede da Fundación Amigos de Galicia para coñecer o seu funcionamento. Ademais de entregar moitos tapóns solidarios, os rapaces tamén se animaron a clasificalos, botando unha man ás persoas que traballan nesta ONG. A súa solidaridade non remata aí. No centro montaron unha cooperativa na que venden produtos feitos por eles mesmos. Os cartos que recaden irán parar a Amigos de Galicia. Pois mira, hoxe vimos a colaborar ca Fundación, aparte de ca recollida de tapóns, que é algo que levamos moitos anos facendo no cole, sabemos que teñen a necesidade de clasificar os tapóns porque é moita a cantidade que están recibindo e decidimos vir a colaborar. Aparte de porque este ano no cole formamos unha cooperativa, entonces parte do que recauden os rapaces ca venda da cooperativa vai ir destinada a comprar leite para entregarlle a Amigos de Galicia e así podan repartir ás familias necesitadas da vila. Os responsables de Amigos de Galicia mostraron aos rapaces o funcionamento da fundación, dende como se fan os paquetes alimenticios, como se gardan os produtos ou como se fai para que os alimentos cheguen a aquelas persoas que os precisan. Eles teñen unha cooperativa e van a vender produtos que fan eles coas súas mans e iban a colaborar o todo o que recolleran con esas ventas non le iban a dar a nós. Entonces eu fun ali, coñecín os rapaces e me dixeron eso, que querían destinalo a compra de algún alimento. Entonces eu dixenlle, bueno, e por que non vides a fundación e coñecedes o que facemos para que sepades realmente a onde vai a ir destinado. E así surdiu a visita. Unha visita na que os rapaces coñeceron os detalles das instalacións. O que máis lles chamou a atención é a cantidade de alimentos que se almacenan no seu interior. Muy bien, pasamos genial. Sí. Vemos cosas muy bonitas, reciclamos tapones, vemos galletas, leche y todo. Vin a galletas, ¿Qué máis? A frutas, huevos, leche, galletas y muebles y tapones y la gente que somos podres y vendemos juguetes y nada más. En agradecemento polo seu traballo desinteresado, a Fundación serviulle a este grupo de voluntarios un almorzo a media mañá.